Quisera destacar que levamos a dos orzamentos expansivos consecutivos e que disponemos de 600 millóns de euros máis en relación ás contas do 2015. E temos unha capacidade de gasto aínda maior ao reducir os suros da débeda e dedicar máis recursos ao gasto productivo. Todos os empregados públicos galegos recuperarán o complemento específico ou equivalente nas súas pagas extras. E tamén, no eido do emprego público, podo anunciarles que en 2017 temos o objetivo de convocar unha oferta de emprego no entorno de 3.000 prazas para reforzar os nosos servicios públicos, nomeadamente a sanidade, a educación e os servicios sociais. Esta previsión é prudente, unha vez máis, e mesmo pedería aumentar se o Estado habilita as comunidades autónomas para aumentar a tasa de reposición. E reforzaremos áreas concretas de gasto social, como a dependencia, o gasto farmacéutico, o risga. A nosa estrategia é que o gasto corrente medre en liña co orzamento, para que haxa un incremento maior nos capítulos de investimentos. En 2017 dedicaremos 1.472 millóns a gastos de capital, 54 máis co ano anterior, o que supón un aumento de casi o 4% por riba do que o fai o gasto non financeiro. En dous anos, os investimentos medraron casi 230 millóns de euros e o objetivo é que Galicia siga sendo a comunidade que máis recursos dedica o esforzo investidor. Isto é posible pola baixada importante no capítulo 3, os pagos dos subros de débera, que se reducen en máis de un 13%.